hoxe botou hoxe no noso carro, imagínate as sensacións, supongo. Sí, sempre que volves algo. Para mí é o mellor sitio no que estuve, xa o dixen creo que todas as veces. É bonito xogar un rato, é bueno, importante a sumar, sumamos, non tivemos un moi bo equipo, xe creo que tuvo eran ocasións. Nós tamén tuvemos, pero bueno, ao final un empate está ben. De cousas de inexperiencia, pero bueno, collemos esa xeira, cambiamos o sistema, e o equipo parece outro, encaixamos pouco, e bueno, as ocasións que temos, pois metémolas. E bueno, o equipo durante a semana tamén se nota que traballa ben, e bueno, ao final os puntos están aí. Como te parece, Manuel, que che parece esta categoría nova creada, a primeira federación por unha banda, esta semana? Bueno, creo que hai moita diferencia entre a primeira ref e a segunda ref. A primeira ref creo que xa está a un máis nivel profesional, con equipos de moito potencial, bons campos, e aquí, bueno, na segunda ref sí que creo que todavía quedan equipos que lle costa, sí que hai históricos que queren sair de aí, pero bueno, ao final é unha categoría dura, complicada, e bueno, os rapaces pois tamén lle vai costar, porque bueno, son xogadores con moita experiencia, pero bueno, ao final estás en segunda ref e hai que competir como a todos lados. Que a nivel individual chega che tarde prácticamente a que era o inicio da temporada, non? Como te atopas e como te estás a ver? Ben, a verdade que sí, medio o último día penúltimo, bueno, cada vez che vai costar máis encontrar equipo, pero bueno, ao final unha vez que entras, pois xa che digo, compites como todos os anos, intentas aportar todo o granito de arena, e bueno, a verdade que estou moi contento, estou na casa, estou disfrutando, e bueno, é diso do que se trata esta gasa. Reciber o teu ex, como oiches? Bueno, a verdade que moi ben, hoxe sorprenderme con moitas ocasións, crearnos moito peligro, si que lle costa a materializar as ocasións, pero bueno, ao final o que non che entra ahora entra che despois, e bueno, seguir animándose a que sigan así, e bueno, que conseguirán moitos puntos. Non é un partido como sempre, benvido ao teu casa. Veña, gracias a vos.